O secretario de Organización dos Socialistas Galegos, Manuel Laje, mantivo hoxe unha reunión co Comité Electoral da Cidade de Ourense. Tras dito encontro, o xefe de aparato do PSDG quiso reivindicar a figura de Francisco Rodríguez como a única alternativa posible para poñer fin á anomalía democrática que sufriu Ourense. Incluso se atreveu cunha comparación futbolística. O obxectivo que temos é devolver a Ourense a Champions League das cidades galegas. Eu creo que debemos de poñer fin a unha anomalía democrática. Quero recordar que a única cidade, capital de provincia en España, que está gobernada por únicamente tres concelleiros, é a cidade de Ourense. Non hai outro caso en toda España, é dicir, é unha anomalía democrática, e entendan que o obxectivo do Partido Socialista é que podamos devolver a Ourense a Champions League das cidades galegas. Laje, cuestionado por un posible pacto de goberno entre PSOE e PP, quiso deixar claro que os socialistas son a única opción alternativa real a Jácome, recordando o apoio que os populares brindaron ao actual alcalde, con recado para o candidato popular. Eu o que espero é saber de aquí ao 28 de maio se o señor Cabezas lle deixan, se o señor Cabezas lle deixan decir que non vai a facer algo e se ten autonomía para facelo. O candidato do Partido Socialista ten autonomía para tomar decisións e, en calquera caso, as decisións son moi claras. Que é gobernar a cidade de Ourense. Pero o que percibimos é que o candidato do PP non é autónomo. Polo tanto, a verdade é que eu poño bastante fácil. Polo menos hasta o 26 de maio. Ten hasta o 26, hasta o último día antes das eleccións, para decir si vai ou non vai a acordar con Jácome. Por a súa parte, o candidato á alcaldía quiso destacar a labor do Comité Electoral. Efectivamente, hai un grupo de personas que está perfectamente motivado, con ganas de abordar este traballo que temos nos próximos días, e son que realmente merece a pena estar con eles, contar con eles, porque son os que van a estar aí o día a día, traballando activamente nos barrios, nas agrupacións, basicamente en contacto coa sociedade ourensana, e en ese sentido, pois, bueno, a partir de hoxe, cada día que pasa, pois, obviamente, queda un menos para as eleccións e temos que ir incrementando, non, a nosa actuación para ser capaces de conectar coa sociedade, de que lle cheguen as nosas propostas,